Todos, pues eso, todos temos a voluntad de facer algo útil, entonces considero que nos sentamos toda xente bastante activa. Increíble, de verdad, quito o sombreiro porque hai unha xente por aquí que todo o mundo, e vamos, o primeiro día xa todo o mundo super ben, con ganas de coñecernos todos e casi de facer uns amigos aquí nuns días. Que moi ben, coa xente, con todo o mundo, unha pasada, cos monitores, os voluntarios, todo o mundo por aquí moi ben, coa xente do campamento que está nos axudando moitísimo, que viñamos aquí, coas da cociña, con todo o mundo moi ben. El ambiente es muy agradable, o sea, es un ambiente muy solidario, se quitan de esquemas que están acostumbrados en sus rutinas, en sus vidas diarias. Son gente especial, por lo regular gente especial, gente que tiene se preocupa, tiene unha conciencia. Pois a verdade é que é moi enriquecedor saber que hai xente de todas as cidades que ven a axudar dende Francia, dende diversos sitios de España, de Madrid, de Pamplona, de Canarias. Ver que hai xente que se move sen un afán lucrativo. Aparte de sentirte útil, porque aparte o que é maravilloso estar aquí unha semana despois do que pasou a semana pasada e non ver prácticamente ningún lume. Algún vimos, creo que contribuímos ao mellor a apagalo, pero tamén é maravilloso estar no medio do monte e sobre todo estar no medio dun montón de xente que sinte unha pasión pola natureza. Eso é moi importante e impagable tamén. Creo que casi teríamos que pagarnos pola oportunidade que temos, de encontrarnos con esta xente. E os monitores son xente maravillosa. Bueno, como experiencia humana pienso que deberíamos pagar nosotros por lo que aprendemos aquí, ¿sabes? Porque la calidad de gente, la calidad del corazón de la gente que hay aquí en este campamento, pues a mí no es que me haya sorprendido porque sé que lo hay, pero muchas veces no lo encuentras, ¿no? Ese tipo de gente. Sabes que por el mundo hay gente que está dispuesta a dar su tiempo, su esfuerzo, su espalda, pero muchas veces por la ciudad o por el estrés o por lo que sea, pues no te encuentras con ese tipo de gente, ¿no? Y aquí la hay. Para coñecer unha xente excelente de todos os sitios, unha pasada, non sei. Eu repetín por moitos motivos, non só por axudar e tal, senón porque para min isto é unha experiencia única que, bueno, todo o mundo debería pasar. Estás orgullosa da túa labor aquí? Si, eu fixen o que puiden e espero poder facer aínda algo máis, o que este nas miñas posibilidades. Bueno, temos noticias por aí de que eres moi boa cantareira. Pode ser verdad eso? Pode ser. Din por aí, as cousas esas nunca se poden creer, hai que comprobalo, tío. Si nos cantas unha copla? No, xa. O feliz cumpleanos, siquiera, para estes dous rapaces. Síntese moito, xa non... Unha pequeniña. Acabou. Veña, unha Ou é pequeniña. chorei e cantamos as dúas xuntas. Non, que sempre me deixades sola. Veña, Non che deixo sola, no. porque me están grabando a mí tamén. Claro. Que te levo no coche, muller, venga. Veña. Pero entón tens que vir aquí a cantar conmigo. Vale, Venga. veña. A de Juan, a de tú, a de Trin. Eu chorei o domingo á tarde. Eu chorei o domingo á tarde. Que veña Lorenzo, que diga a verdade. Que diga a verdade pero con cautela. Que diga a verdade pero con cautela. Tua nai é meiga, teño medo dela. Teño medo dela e ela non me come. Teño medo dela e ela non me come. Tua nai é meiga, teu pai un mal home. Chispum! Xente que vai embora, xente que namora.
hoxe xa vos adianto, prometemos vos un programa festeiro, un programa con olor a mar,